Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexo, crimes e masacres, vistes o máis cruel... Non, iso é moi cruel, non, é moi cruel. Veña, va. Un derbi contra o Celta B. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde a todos e todas, isto é Mal de Ollo, temporada 1, capítulo 25. Eu son Pineda e estou con Churi e con Miguel. Hola, que tal? Hola, boas. Pois nada, programa dedicado a máis unha vez ás lesmas, ese animal tan simpático e tan rápido e tan ameazante, depois de Night of the Crips. E nesta semana a verdade que non temos moito comentario porque ainda subimos relativamente hai pouco o programa anterior, con unha certa demora, e entón pues, tampouco dimos moita oportunidade a xente, ¿no? para comentar. Pero bueno, sempre hai cousas das que falar, e nós como aficionados ao terror e máis os que medraramos un pouco nos anos 80, ¿no? Valorizamos moito o tema do antagonista, do gran antagonista, do que falamos por exemplo na semana pasada, Jason, Michael Myers, Fred Krueger, ¿no? E entón é inevitable tamén lembrarse de outro, ¿no? Estou me referindo a esa maldita rata fascista miserable que se chama Javier Tebas, ¿vale? Que colle e, como se isto fose, el fora un señorito e isto fose o seu cortijo, colle e deixa que viaxe un equipo con xente infectada polo COVID, porque claro, que somos a última bosta, e xa está, isto é o que teño que decir, sabes, se acabou, que morra xa Nada, a favor. E máis nada, isto foi Valdeollo. E nada, eso, como decíamos, hoxe dedicamos o programa a un filme, bueno, en realidad bastante especial. Eu había bastante tempo que non o vía, e a verdade que é un filme moi fresco, moi guai, e realmente é o único que lle falta a Coruña hoxe en día, quer dicir, depois do surto que vamos ter en breve, pues nada, unha invasión de lesmas. E nada, non sei que relación tedes vos co filme, que non propuxéralo ti. Pois, nada, eu como estábamos aí nos últimos programas con un asunto así como menos intenso e tal, pois nada, así falando como miño, comentoume deste filme, e nada, o vin e foi pues, como perfecto, non? Primeiro pasamos de payasos que veñen do espacio, logo de lesmas que veñen do espacio, e rematamos estaría con lesmas mutantes tóxicas carnívoras con dentes de vampiro. Sí. Tan bonita, sabes? Super procedente. Sí. No teu caso, Miguel? Si, eu tamén non o vira, pero encantoume velo. Digamos que ten unhas secuencias moi rápidas que manteñen a atención todo o rato. A parte, bueno, do que é a historia e todo iso, que xa é diferente, pero é moi entretida, moi divertida. Non sei se o pretende ou non, pero moloume moito velo, e sobre todo moloume moito coñecer a historia do seu realizador, Juan Piquer Simón, que é moi interesante. Xa falaremos agora. Sí, tampouco coñecía, na verdade. Non tienes tal... Bueno, en realidade tampouco demasiado. Eu son moi fan do outro filme que ten,
a de Piscis, ¿no? 1501 na noche. E, de feito, foi un filme que eu barallaba para propor por aquí por o programa e pasará na segunda temporada, ¿no? Así que, bueno, o tema biográfico do tipo xa o liquidamos hoxe e tal, ¿no? Eu coñecía o filme de Slags pola súa capa, pola súa promoción, digamos. Eu lembro cando eu era pequeno, non sei, este filme é do 1988. Vale, pois teña 8 anos e me impresionoume moitísimo esta capa que sae a cabeza un tipo así medio gritando e a metade da cabeza é esquelética e a outra metade tal, e entre elas hai como todo un fío de lesmas que o están devorando, ¿no? E lembro o comentario dos meus pais, non sei, andaría con eles, levaríame a escola ou que sei, e dicía, Slags, muerte viscosa, ¿no? E entón, bueno, quedeime con esa historia e depois xa en trailers, ¿no? De colles outros filmes do VHS e te poñen o trailer e tal, e o trailer en realidade puña toda a parte gore do filme, co cual, bueno... Que ainda ten gore. Sí, ten, verdade. Se calla ben. Pero vamos, que sí, que o máis impactante sí que sae no propio trailer, xa, na verdade. E nada, bueno, ao final acabei vendo e tamén un filme guai. Sí, é tamén moi recomendable para ver con colegas e botar unhas risas. Sí. É un filme que te dá unha lición moral importante, que é a necesidade de lavar os vegetais cando os levas a casa. Sí, por favor, moi importante. Sí, porque teñen... Ademais, eu estive nun grupo de consumo e é certo, ten mazo de bichos e lesmas un montón. Depois, se non as lavas antes de meterlas na neveira, se te acaban conxelando nas paredes do frigorífico, pero o rollo que os deixas fora e volven a vida. Quedan aí como de zinc. Sí. Pois nada, se vos parece, vamos ao momento musical e entramos directamente con Slags. Bueno.
Estamos de volta con esta lembranza de anos que foron mellores. Certamente calquera ano foi mellor que este. E nada, entramos directamente con Slacks, Muerte Viscosa. En Slacks, bueno, a sinopse é máis ou menos rápida, ¿no? Trátase de que bueno, pues o señor que é o encarregado da saúde inspector de saúde, ¿no? O Departamento de Sanidade, sí. Pues bueno, detecta que hai varios crimes ou mortes que se acontecen na cidade poden estar ligados a unhas lesmas. Sí, un pouco collido. Sí, pero fundamentalmente isto. E depois as lesmas comen xente. Sí. Diversa. O típico. Este filme realizado por un señor valenciano que se chama Juan Piquer Simón, que xa faleceu no 2011 ou sei, ¿no? 2011, ¿no? Bueno, este señor naceu o 16 de febreiro de 1935 en Valencia e bueno, el defínese como un neno da posguerra e entusiasmado un pouco polo cinema que asistía nas duplas sesións dos cinemas de bairro, ¿no? E que eran fundamentalmente filmes de aventuras, de fantasía. En concreto, bueno, pues el terá unha certa fascinación por Cecil B. DeMille, que este que fixo os 10 mandamentos, Sansón e Dalila, bueno, este tipo de cinema, ¿no? De épico, de aventura e tal. Estuda Belas Artes e de corazón, mas, bueno, acaba decantándose, digamos, polo tema do cinema e bueno, acaba traballando como cámara para a televisión e comeza a facer curtas durante os anos 60 nas que non ten excesiva sorte, que era adaptar, por exemplo, un relato de Gustavo Adolfo Bécquer, mas o sindicato vertical da época non lle concedeu a licencia de director. Sí, que Bécquer é como un pouco Edgar Allan Poe, pero sí, ten algún conto fantástico e tal, sí. De medo, sí. E nada, digamos que non podía facerlo, porque era un requisito na época ter un tal. Hai unha anécdota de que, bueno, que presidía o sindicato vertical naquela época no sector do cinema era Bardem, o Bardem de agora, sino Juan Antonio Bardem. E nada, bueno, pues mala sorte, non puido facer iso. Depois fixo un documentario, unha curta documentario que se chama España Violenta, no cual, bueno, pues refletía un pouco neso, sobre a violencia, sobre todo por volta da Guerra Civil. E isto non foi, claro, estamos falando do ano non teño o ano apuntado, pero penso que era o 64. Nada, esquecete. Jurado. Sí. E non hai máis. Depois hai outros dous que eu non os conseguín ver, os estiven procurando e tal, que é un que se chama Vida e Paz, ¿vale? E outro que se chama Una Historieta Belleta, ¿vale? Una Historieta Belleta que tampouco encontrei, pero sei que encontrei a referencia que é unha canción valenciana que por fallas e tal. Viche eso de España Violenta? Non. Curiosidade. Bueno, sí, non sei se... A saber se está disponible. Claro, a saber, claro. Eu xa digo, digamos, nos sitios nos que eu normalmente consulto non encontrei deste, sí, o resto, es que ten xa de cando fai longametraxes e tal, sí que, bueno, sí, pero antes tamén traballara na publicidade, facendo anuncios, tal. Sí, o sea que, bueno, é evidente que ten un rollo creativo, tal vez o da publicidade tamén pois lle dese unha certa vocación comercial, porque o cinema de él e bueno, e el falando do seu traballo é moi orientado a falan moitísimo sobre o que ten que ser rendable, ten que gañar cartos, senón non pode facer a seguinte. Ten unha dupla lógica iso, porque ao final se un filme del fracasa, xa non pode fazer o seguinte. Claro, e depois porque xa veremos, pero chega a estar un pouco excluído dos circuitos de subvencións e de financiamento públicos, non? Sí, de feito, el di que baixo presuposto non significa baixo interés.
Sí, sí, e aí, bueno, de feito xa entra no cinema na longametraxe, pois, de pé, porque en 1972 funda un estudio en Madrid, non sei como se chama o estudio, pero bueno, é popularmente coñecido como Estudio Piquer, porque se asocia a súa figura, e que será, digamos, como un complemento ao seu traballo como produtor, porque aparte de dirixir, pues, escreveu e produciu. E isto permite, en certa medida, que a súa primeira longa, que será en 1976, Viaje al centro de la Tierra, unha adaptación de Jules Verne, pues aplique, por un lado, técnicas de marketing moito innovadoras para o que era o cinema español, que era non tiña nada disso, e a nivel de efectos especiais. Aparte, neste primeiro filme, eu vira cando pequeno, xa, mal me lembro, ten unha cousa que será constante na súa carreira, que será o desprezo absoluto da crítica, mas a favor do público. O público, e especialmente o público fora do Estado español, porque eso tamén será outra cousa que terá, que traballará moito de cara ao mercado exterior e non tanto ao mercado interno, non? Pues, bueno, ese favor do público que lle permite seguir facendo o cinema que el quere facer, ¿no? Sí, pero esta película foi vista por 2 millóns de personas que, bueno, que están moi ben. Claro, el dicía que Xulio Verne xa era famoso, claro. É dicir, iba a aproveitar esa fama. Despois de 70 anos as obras quedan libres de dereitos se poden utilizar. Claro, o sea, me di algo así como que, bueno, que é Juan Piquer Simón. En cambio, Jules Verne todo o mundo coñece. Sí, sí. Bueno, pues a respeito do cinema español, ¿no? El ten unha frase así que é bastante coñecida, ¿no? Que di que existe la mentalidad aquí en España de que solo podemos rodar películas con tipos con boina o cine comprometido. Nos está vedado rodar películas de aventuras, de terror u otro género, terrenos reservados exclusivamente a los cineastas anglosajones, ¿no? O sea que, bueno, esta visión de él... El faría unha triloxía de adaptacións de relatos de Julio Verne. Comentaría máis adiante, non, que daballe mágoa non ter feito máis porque realmente estimulaba a súa imaginación. Pois é, bueno, por seguir así un pouco unha liña cronolóxica, todo isto que di sobre reservar o tema dos filmes aos cineastas anglosaxóns, ¿no? Fundamentalmente os británicos e estadounidenses, eso é relativamente incerto. Nos anos 70 sí que había unha producción de cinema de terror e de fantástico. O que dice o fantaterror. O que, claro, sí, o que sería o que se coñece hoxe como eso, como fantaterror e tal. O que él, non sei exactamente se pertence, porque él é algo posterior, pero sí que existía unha producción. O que pasa que tiña os condicionantes os mesmos que tivo él. Bueno, que a crítica non consideraba eso cinema e bueno, e ao final pues tiña que procurar un pouco público, ¿no? El chega a ser como unha especie de ponte entre o fantaterror e depois a recuperación do thriller, o terror español xa na segunda parte dos 90, no que sae, bueno, pues Amenábar, Alex de la Iglesia e tal, ¿no? El fixo terror durante a época da Lei Miró, digamos, ¿no? De cando todo este cinema pues foi desapareceu un pouco. Sí, por iso buscabas das subvencións eran maioritariamente destinadas ás produccións que poderían participar en festivais cine máis sesudo, quizás. Sí, eu creo que hai como dos rollos, ¿no? Imagino que cando fala de cine comprometido refieres un pouco a eso tamén. Que eu creo que sí que se buscaba un pouco máis cinema de autor, tipo como en Francia, ou sí. E depois tamén un pouco justificar ou legitimar o regime político, ¿no? En plan, pues sí, moito filme sobre a guerra civil, mas desde un punto de vista un pouco conciliador e sin facer unha evaluación
das continuidades do franquismo, ¿no? que era o propio sistema democrático e tal, ¿no? O sea, como un pouco cinema da transición, ¿no? de eso, da democracia. Bueno, pues eso, por seguir... Por outra parte, sí é certo que daquela xa este tipo de cine non era quizáis tan seguido por... No, creo que sí, o único que tamén aí hai un problema, ¿no? E tamén o tiveron os italianos e en outras partes de Europa, ¿no? Que se facía pues, o cinema máis de terror, de xénero, máis de exploración, ¿no? Que dificilmente podes competir co mercado norteamericano, quer dizer, onde hai un mercado máis ou menos aberto, xa podes facer, non vas facer os Gremlins, ou non vas facer Star Wars, ¿no? E entón xa un momento en que este tipo de filmes igual teñen unha desventaxa competitiva co orzamento que teñen os norteamericanos. Digo, non sei. Sí, non é probable. Porque de feito aquí veremos que el sigue a tendencia de imitar determinados produtos de Estados Unidos, ¿no? Pero ves que, bueno, a comparación, sobre todo a nivel orzamentario, é moi desigual, ¿no? Bueno, en 1978 o seu primeiro contacto con o terror a nivel cinematográfico, o sea, o primeiro traballo del no xénero de terror, que non é como realizador, mas sí que participa rodando algúns planos e tal, en un filme que se chama Escalofríos, ¿no? Que é un filme que aproveita un pouco a onda do terror satánico, ¿no? O pánico satánico bueno, esto de sectas e cousas así. Bueno, non sei moito máis deste filme, no. Penso que ten un 5 así en Film Affinity, no, que debe ser, bueno, un montón, pero bueno, está aí. En 1979 dirixe un filme de superheróis, Super Sonic Man, ¿vale? Un pouco aproveitando tamén o, bueno, pues, certo tirón que tiña por Superman e toda esta historia, ¿no? Exploitation de Superman. Sí. Pero que el para facer as técnicas de, bueno, os efectos especiais que colaborou con xente que fixo Superman. E de feito, si conseguiron, preguntábanlle como facía para conseguir ese que parecía que voaba de verdade con sí, porque parece mellorar a técnica do Superman. Sí, porque non o tema que non podían utilizar ventiladores normalmente porque os estudos estaban con pó e levantábase. El o fixo moi fácil que foi humedecer, claro, echar o chan para non levantar ese aquí vemos que eso, ao final o estudo, o centro de traballo del este que montaron en 1972 ao final era como unha fábrica de soños, ¿no? Eu creo que son os actuais de Telecinco, se non me equivoco. Sí, creo que sí. Eu que lín por aí que agora conservaban como un almacén, non sei que, e que... non sei, creo que xa me escoitar iso. Tampouco... En calquer caso, eso, efectos da bella escola, dos que prestan, vamos. En superproduccións como Superman, non? Parece que tes todo o presuposto do mundo, non? E podes facer aí o que queras, non? Pois parece que al final descuidas que hai pequenas cousiñas que podes facer para forrar, non? Ou solucionar certos problemas, como eso, de botar auga para non levantar aí partículas e tal, e mellorar a nitidez do filme. Pois, bueno, esta rodaxe foi bastante problemática. De feito, contaban con ser unha rodaxe rápida de 2 semanas, ou sei. Estiveron 9 meses, ¿no? O que cualifica como un parto, ¿vale? De todos modos, o filme funcionou moi ben, que ao final, bueno, pues eso, foi un filme bastante rendible, bastante querido por o público, non tanto pola crítica, ¿no? Visto un pouco coa distancia do tempo, fica un pouco entrañable. Sí, estiven vendo aí en YouTube sí que entrañable. Pero bueno, o efecto de cando está voando aí o Super Sonic Man está... Vamos, penso que non ten nada que enviesarlle aí a tamén Superman. Alquilaron un helicóptero que o mesmo no que fixeran o de Superman, subiranse el Piquer Simón máis o operador da cámara, claro, o piloto dixo o resto
En plan, non hai restos, somos dous. Porque para Superman era un equipo enorme en cada un dos Sí, helicópteros. fixeron como 6 ou 7 pasadas por ali con cargado de xente. Pois 1980 fai Misterio en la Isla dos Monstruos, que é a súa segunda adaptación de Verne, e bueno, que está baseado en Escola de Robinsones, se non me equivoco, e que ten no elenco a Peter Cushing e a Terence Stamp, ¿vale? Ten aí un elenco potentillo e ligado a Peter Cushing, de Hammer e o de tal. More Talking de Star Wars, o que lle fai frente a Darth Vader. Depois, un pouco depois, produce Los Diablos del Mar, que tamén é outra de Verne. Neste caso é o capitán de 15 anos. Produce outro de terror, Más allá del terror, de zombies, ¿vale? Bueno, é unha especie de road movie, pero que hai zombies e satanismo e non sei que máis, ¿no? E, bueno, resulta que chega o ano 1982 e nunha produción que non foi iniciativa súa, que foi iniciativa de outra xente, ¿no? Pois collen a Juan Piquer Simón para facer un filme que intenta aproveitar un pouco o suceso que tiña na altura Halloween, Friday the 13th, o slasher, en definitiva, ¿no? Mil gritos tiene la noche, Piscis, ao meu ver, do que eu vin del, o mellor, ou no mínimo o filme que me parece máis divertido. E tamén o máis popular, non? Sí, de feito O que máis gaña. Sí, de feito chegou a ter eu creo que aquí foi como conseguí un pouco contornar as limitacións orzamentarias, ¿no? Do Estado español, porque acabou sendo un suceso no circuito Greenhouse de serie B de Estados Unidos, ¿no? E de feito o filme ten un culto e tal, que explicaban como Rocky Horror Picture Show, que a xente ia aí disfrazado, repetir as frases e tal. Ten que ser divertido. Pois nada, no, o filme fundamentalmente moi matanza de Texas tamén pola motosserra e tal. Sí, bueno, digamos o tagline de Mil gritos tiene la noche, non tes que ir a Texas para ter un masacre. É verdad, sí, que vi o trailer. E ten outro que Piscis, ¿no? É exactamente o que estás pensando, ¿no? Pero tardou un ano en estrearse ali, ¿no? Estaba feita xa e penso que un productor de por ali botou un ollo e botou contas se sería rentable estreala. Eu non sei onde lín que de feito non houve unha segunda, a pesar do suceso do filme, non houve unha continuación porque ele estivo sóame esta historia, pero agora estou a citar de memoria que non lembro onde era, ¿no? Que, bueno, como que non veo moito diñeiro dese filme, el, ¿no? E entón, como que dixo, pues non vou facer a segunda porque non me compensa así, ¿no? De todos modos, eso, el comezou sempre se pode renegociar un contrato, ¿no? Sí, non sei. El non ficou contento da parte, digamos, económica do asunto. Eso que me soa, de ler por aí e tal, ¿no? Que o que frustrou a segunda parte foi... Si, eu lin que sí, que había ideas para facer unha continuación, pero que ao final non foi, pero bueno, non sabía... Sí, bueno. Eu creo que era tamén un negociante moi duro, porque eso, cando colaborou ca productora de Roger Corman, que o propio Roger Corman quería distribuir o filme, non? Sí, traballar con él, pero que él dixo que de ninguna maneira, porque o Roger Corman quería meter man e non estaba disposto. Que penso que ofreceulle $300,000 para rodar Slugs, se quedaba coa distribución nos Estados Unidos e Xapón. Claro, o Piquer dixo, sí, claro, piriquí. Así claro que non perdes un céntimo nunca nunha producción. Sí. Pois nada, este filme é un filme onde hai un maníaco misterioso que mata, bueno, que asesina xente dun campus como e rouba
unha parte do corpo, non? A típica historia. A min encantoume, xa falaremos cando propoño o filme e tal, encantoume primeiro porque ten partes moi absurdas de diálogos un pouco impostados e tal, e escenas moi delirantes. Ten unha parte, eu creo que moi influída polo Yalo, concretamente por Fondo Roso, o asesino basicamente asesino Yalo. Mas ten a historia do slasher, non? Un campus, son adolescentes, entre aspas, non? Os típicos adolescentes dos 80. Sí, co típico carro que te regalan cando acabas a ESO e tal. Tienen que ser moi baratos ou a xente moi... E nada, filme moi bestia tamén a nivel de gore, o sea, de un gore moi explícito. E bueno, que é algo que el facía como el entendía, de feito, máis ou menos así, ¿no? Que no cinema de exploración en Estados Unidos era moi de mostrar a violencia, que eso en Europa non se entendía tanto, e en Europa pola súa parte era moi de mostrar o sexo, que son Estados Unidos tampouco non é que non vendese, pero que eran máis puritanos nese aspecto, non? E entón, bueno, pues el collía e facía os dous, e claro, a rapazada encantada, non? El Link era o slasher favorito de Eli Roth. El destaca dos filmes do Estado español como entre o que máis gostou, ¿no? Primeiro e o segundo, algo así. Sí, o outro é Quien pode matar un niño de Narciso Ibáñez Serrador, ¿no? Hai unha entrevista, pregúntalle si el considerase o tal un precursor do slasher, ¿no? Como alguén que fixo un contributo tal, porque esta consideración é que ten en Estados Unidos, ¿no? E el di que non, que en todo caso como un contribuidor, ¿no? Que en realidad todo está inventado e que, bueno, o sea, a labor creativa aquí pues se centra máis no produto e non tanto, ¿no? En establecer un xénero. Porque preguntaban tamén polas películas que saíron de Scream, se o que fixeches o último verán, e que non consideraba que ese fose o seu xénero. Que isto era máis películas de sustos, estaba un pouco, el consideraba que estaba alonxado do seu. De feito, el critica esos filmes por considerarlos filmes para teenagers. Sí, é verdade. Por considerar que non era un terror que buscase un público adulto que bueno, que tomase en serio, ¿no? A tal, ¿no? Sino que buscaba eso, ¿no? Que os raparigos se divertisen e tal, ¿no? E nada, bueno, antes de Slugs, en 1984 fai Guerra Sucia, que é unha especie de thriller con mercenarios e tal. E unha cousa que se chama Los Nuevos Extraterrestres, ¿no? Que aproveitando, digamos, o éxito de ET, ¿no? Intenta facer un ET, ¿no? Sí, que é o que sae un ET na portada, que sí, unha especie de urso formigueiro e bueno, sí, pero que casi máis desagradable que o propio ET. El polo que se ve dixo que bueno, que aí nese filme aprendeu todo o que non se debe facer, ¿no? O sea que non debeu quedar especialmente entusiasmado co resultado. E entón chegamos a Slugs. Previamente estiven buscando o nome do actor, pero non bueno, xa non o conseguín, pero é suposto que un dos actores o protagonista dices. non un deles, non sei qual, que un dos actores que, porque ele tiña un equipo bastante, se repetía bastante, ¿no? Traballaba con a mesma xente e tal, ¿no? Pois un deles, ¿no? Regaloulle o libro este de Sean Hudson, Slugs, ¿no? E como que lle encantou e cando lle ofreceron volver a traballar en Estados Unidos dixo, vale, pues, pero eu quero facer isto, ¿no? Sí, que ese libro é como son diferentes relatos de bueno, asesinatos ou cosas que pasan con lesmas asesinos. Sí, digamos, non é unha historia. Claro, aquí digamos un pouco mérito de tal Guerra Mundial Z. Pues aquí o traballo foi máis facer unha historia que enfiase todos eses
Entonces, tal, ¿no? Sí, quedoulle mellor porque realmente Mil Gritos tiene la noche sí que é como son como uns sketches despois de outros. Sí, bueno, tamén hai unha historia que unifica un pouco o tema, pero sí, básicamente son sketches de slasher que xogan sendo masacrados, ¿no? Sí, está, bueno, e esta, bueno, un pouco tamén, un pouco pues hai como historias incluso que non se conclúen, bueno. Claro, porque sí que hai diferentes personaxes que aparecen, morren e tampouco falan máis. Pero sí, é certo que desenrolan algún personaxe que logo, pues, o que lle pase despois aparición estelar absolutamente imprescindible na peli de Concha Cuetos. Sabe, curioso. Sí, está igual que Farmacia de Guardia. Sí, tería moitos anos menos, non sei de cando. Farmacia de Guardia son os 90, non? 98, Farmacia de Guardia será de comezos dos 90. 90 algo, 92. Sí, non sei, como que o teño moito antes a peli e cando a vin dixe, pero está exactamente igual. Tamén polo aspecto, por a maquillaxe, a roupa que leva. Aí facendo de María. Sí, María. Pois, a todo isto a vila non lembro o nome. Lions, que non sei... Lions, debe ser, non? Sei como ten grego. Pois, que é do estado, non sei, de Maine ou de Nova Inglaterra, pero, está a 200 km do Canadá, non? Fui escollido basicamente porque unha das subalternas de Juan Piquer Simón era desa vila, e entón cando estaban buscando unha localización dixo ela, pues vide a miña vila que ali, a xente moi agradable, nunca se fixo nada, está petado de lesmas, e hai moitas lesmas, húmido, a xente colaborara absolutamente. O parecer de feito, se querían gravar na comisaría tiñan permiso, incluso ali a policía ofrecía gravar no calabozo. Sí, no, que tiñan unhas celas moi bonitas, non sei que, e outro dicindo, pues non vamos a gravar. Nos deixaron ir co coche de policía de aquí para lá, cosa que está prohibidísima, non? Sí, no, pero es encantados e tal. O problema é que foi xa a pasar a época de recolección e tal, de leitugas, non sei que, non había lesmas, ¿no? E entón hai un problema na parte que se rodou en Estados Unidos, tiveron que facer lesmas de plástico e de tal, e as partes que se rodaron no Estado español colleron un tipo de lesma da zona de Taramundi, da zona de Asturias, esta galegófona, e que son as que vemos no filme. Enormes, pero que teñen algún problema, ¿no? E é que que cando se amontona, que vemos varios momentos que tal, morren afogadas polo seu propio moco, ¿no? Polo tal. Outra que morren polo sangue artificial. Claro, que tiveron que suar para facer un sangue que non os matase. Sí, con colorante alimenticio, vegetal. E bueno, e que a ver, son lesmas, é dicir, as lesmas de Night of the Creeps corrían, pero estas non. Entón, a ver, eso es que se nota moito, que as mortes son moi que te caes nas lesmas, ¿no? Sí. Que as lesmas non veñen correndo para ti. Non, de feito, cando aparecían nestas escenas de lesmas vivas, tiñan que acelerar moito a cinta para que se vise un pouco de movimento, senón. Ou facer un rollo de normal, ¿no? Mudanza de plano, hai 50 millóns de lesmas, ¿no? Isto, cando chegaron, ¿vale? Cando apareceron aí. E nada. E logo a escena da lesma dentada, que en realidade era unha lesma de 35 centímetros que fixeron co seu correspondente dedo xigante para facer o plano e tal. Brutal ese plano. Increíble. Son un par de segundos, pero sí, ademais tan rápido que non te dá para ver que a cosa está mal feita. Sobes uns dentes aí e... Sobes os 2 mini dentes vampíricos que ten a lesma. Moi grande, moi grande. Sí. Non sei se tedes máis cousas do filme. Sí, bueno, cando estupa ya a cabeza o
bueno, tipo o marido da alcohólica, que está aí nunha reunión de negocios que queren firmar non sei moi ben que. Brutal ese momento. Cando estopa a cabeza, o que saen son angulas. Sí, enguías, crías de enguías, sí. Que de feito, sei que cando se encargaron e tal, o equipo decía, bueno, depois vamos tear. Despois as aproveitamos. Sí, pero non, al final non foi... Sí, non, porque isto agora é moi difícil mercalas aquí porque vai todo para un mercado exterior, sobre todo Xapón, porque é un produto de luxo e ali as pagan por millonadas. Sí. Aquí antes estabanselle de comer as galiñas, agora non. Nada. Pues sí. Bueno, todo isto, é dicir que os efectos especiais en xeral bastante ben conseguidos, ¿no? E tal, mereceron o primeiro premio, o primeiro recoñecemento que obtivo Juan Piquer Simón no establishment español, que foi o Goya, por efectos especiais. Que de feito hai un vídeo, non sei se exactamente de Slax ou de La Grieta posterior, que tamén foi premiada co Goya, tamén os efectos especiais, que bueno, que os premiados, ¿no? Estamos falando de Gonzalo. Sí. Gonzalo, Basilio Cortijo, Carlos de Marchis, o que agradecían era a Juan Piquer Simón por ser alguén que aposta por os efectos especiais, porque claro, non sei se está competindo o Lute. Sí, mujeres al borde de un ataque de nervios e tal, que efectos especiais para estar aí. Maquillaxe, un pouco moito. Pois, bueno, caso que ese reconhecimento chegou aí. Tamén comentar, teño aquí apuntado que o libro de Sean Hudson tiña unha segunda parte, se chama Breeding Ground, que bueno, Breeding Ground, eso, a zona onde se alimenta, ¿no? Hai un momento que mencionan aí, ¿no? E que era previsto que eles, Juan Piquer Simón e tal, e o equipo pues, se ocupase de adaptarlo tamén ao cinema. O que se pasa Juan Piquer Simón, o que dixo que se meteu noutros proxectos, deulle un pouco de preguiza a voltar depois, porque, bueno, rodar coas lesmas era moi complicado, bueno, non tiña paciencia. O sea, aparte xa se embarcara no tema de La Grieta e xa como que pasou outra movida. Sí. Sí, bueno, tamén, eso, falando da peli, no seu favor, teño que dicir que aparte de que obviamente as lesmas non son animais moi ameazantes, que sí que explican que a babilla esa que soltan é paralizante e termina por matar incluso aos humanos, que por iso de cando tocan unha xabó. O sea, bueno, porque están mordendo, ¿no? Sí, tamén, pero claro que por moi forte que morda pasa así, non sei. Eu creo que o xardineiro puido ser un pouco máis contundente antes de cortarse a man, ¿no? Este non, Sí, que de repente primeiro hostia viva contra a mesa, tira os produtos químicos, tal o fertilizante que debe de ter, non sei, 3 toneladas. Casi, máis que de Slacks, muerte viscosa, parece unha cena de Final Destination, de tal, porque ao final acaba morrendo pola explosión, ¿sabes? Como intercalan, ¿no? El aí berrando, a muller ali co aspirador, fumando un piti, escoitando ali, non sei. Bueno, eu creo que, por exemplo, esa parte é evidentemente cómica e ten esa... Ten esa, que é voluntariamente cómica, é dicir, o filme decide ser cómico, ¿no? Ese non volvía. Depois, bueno, comentar... non sei de quen é perdón, e ademais, bueno, reventa e tal, e logo resulta que eran bueno, coñecidos do Mike. Eran amigos, eran moi boa xente. Chega ali a casa, non? Pero como que morreron? Eran tan boa xente. Sí, tal. Os vos tamén morren. Bueno, é que cambiamos de tema. Sí, que estiveste facendo esta tarde, non? Correcto, non? Aquí cosa. O luto rápido... No. Pero non o soe saber, 2 veces máis fai eso. É plan, mierda, non, morreu o meu amigo. Vale. Sí, é outra cousa. Sí. Incluso cando lle morde a lesma, non? E a levan ali o laboratorio. Como, bueno, non te vou contar todo, por se dis que son un chalao, pero aquí te deixo. Sí, no, as lesmas non comen carne. Bueno, pues vamos pa casa.
Sábado mañá. Botaron a carreira para ir para correndo. A ver, dime que isto, que isto. Naquela non había Wikipedia e tal, tiñan que ir correndo ao laboratorio do instituto, sabes, Sí, o que comentábamos, que é un laboratorio de instituto, pero ten unha... Si podes fabricar unha bomba atómica ali, non? Sí. Hai cos bidóns, co camión, de todo. E nada, eso, non sei quen é o autor da tría sonora e tal, pero é unha cousa que destacaba, bueno, hubiéramos eso, unha entrevista que fixera un amigo de Juan Piquer Simón e tal, e que o tipo destacaba eso, de que se preocupaba moito con o encaixe da música nos filmes. Pero notase moito nesta peli. Sí, eu creo que incluso hai veces que a música acredita máis o filme que tal, hai momentos en que lle dá un ton épico que igual si tes outra cousa, pues igual non adquire, ¿no? Xa, penso que peca de repetitiva a veces, sobre todo cando están polos sumidoiros. Todo o tempo, non? Hai chan, non sei. Bueno, pero lle dá un certo eso, unha certa tensión, non? Un certo... E logo cando van co coche por aí, non? Esa música como de teleserie. Sí, quizás o problema aí máis eso, o contraste que hai entre as músicas, non? Porque tes eso, tes o tema principal que é envolvente, te dá un pouco ton do filme e tal. Depois tes a música comedieta, non sei, cando van no carro da policía, non? E isto, bueno, e depois ten o clásico guan, chiqui, guan, sí. Cando hai unha escena de sexo absolutamente anticlimática, porque... Total. No, vou beber. Sí, como vas a beber? Non sei, por qué? E a tipa ali tumbada. Sí, pues ven xa, ¿no? Algo así. E o tipo, Jack Daniels. Capitán. Sí, pues non sei, que sei que podes, igual é un pouco confuso nese contraste que hai entre estas melodías, ¿no? Pero... Sí, porque sí que é brusco o cambio por no que comentaba antes, que as secuencias son moi curtas e moi rápidas. Realmente digamos que como que ten moita acción. Quizáis tamén eso que utilizan moito na publicidade, quizáis... Sí, o tema da acción e o tema da viaxe polos esgotos e tal. Todo acompañado de músicas moi diferentes entre elas, moitas veces cambia moita referencia. E un pouco a bagaxe, ¿no? Do tema da aventura, ¿no? Eu penso que o que lle interesa tamén o director é ir ao lío directamente, ¿no? Tomarse moitas... sen darlle a veces moita profundidade. Sí, tamén, bueno, que comentábamos o de lavar as leitugas. Esa escena que vese como fai filetes de... leituga que parece un botelo. Sí, bueno, esta tipa que sempre aparece cunha copa na man. Bueno, recoñece que ten un problema, pero non só ela, porque eu insisto, ese adolescente, entre aspas, que bueno, que supoño que é o prototipo que Juan Piquer Simón entende como rapaz bonito de Estados Unidos, ¿no? Alto, rubio. Ten un problema moi evidente co alcohol, Sí, porque xa está bebendo aí antes de entrar a casa, ¿no? Coa moza. Logo, bueno, durante perde atención por ela, ponse outra copiña ali, e logo durante o acto que diste tamén, non? Ten que recargar as baterías. Ten que recargar. Non sei, duro, Sí, que bueno, esa escena cando morre a rapaza, que aí vese como están todas as lesmas encima, que intercalan imaxes de lesmas vivas con lesmas de plástico encima dela. Pero incluso, quer dicir, nos momentos en que o corpo ten varias lesmas e tal, non son verdades, sí, como Carmen, son tal. Pero as que ela pisa son verdade. Sí, e morren moitísimas. Polo que dice. Vi unha entrevista do propio director que falaba eso, que tiveron que repetir 3 veces esa escena porque a actriz caía ao chan. Sí, e que tiña ganas de vomitar e tal, normal. Sí, o de vomitar é tamén un método de marketing que era de repartir bolsas para vomitar. Mítica, non sei, ou por a ambulancia na porta do cinema. Sí, claro.
vamos, que te desmayas. Sí. Sí, eu creo que nesta peli sí que perde un pouco de ritmo cando están nas alcantarillas, por aí. Creo Sí, que tal vez un pouco, sí. Sí, aí decae. Sí. Pero bueno, ao final sí que se eleva, ¿no? Ten un rollo este dramático de intentar salvar ao compañeiro e tal, ¿no? Sí que é como o heroe, pero... O compañeiro que olía totalmente, que olía totalmente para facer esa saladura. Sí, porque eu tamén teño fillos. Muller, dos fillos, como, bueno, pois... Sí, e logo cando está con chacuetos aí cociñando, el entra pola porta e queda un anaco mirando para ela, como un pouco... Quizáis a última vez. Non volva. Sí, depois temos unha noite louca, non sei que, bueno, estaré por aquí. Eses, a ver, pues como vivides isto? Porque a min... os diálogos quitaron vos do filme ou non? Eu creo que é parte da gracia do filme. Sí, a min non, porque é como que péganlle para o tipo de peli, non... En plan, non sei. Sí, a mí non me quitaron, Son divertidos, son, bueno, moitas veces vacíos, por suposto. Digo porque se disfrutastes ve de Mil gritos tiene la noche, que tengo uns cuantos. Se vaya xente ao cinema ali en plan Rocky Horror, ten que ser a hostia. Sí. Bueno, non sei se tens así alguna cosa máis a comentar. Eu lin que a primeira versión que nos Estados Unidos foi calificada X, tiveron que rebaixar aí un pouco de sexo e de gore, e que en Inglaterra cortaron a escena do hámster, que, bueno, a mí deu un mal rollo da hostia, non sei que lle pasou, como se fixo eso, pero pega, bueno, que aquí riba, ¿no? Sí, eu creo que aderirían, non sei, o respeto aos animais era outra época, bueno, xa hoxe en día non hai moito respeto polos animais, pois nos 80 e eso era, vamos. Sí. Bueno, hai tes producións como Caníbal Holocaust, claro, que os animais non son moi ben tratados nese film. Xa cando falábamos de Les Jeux sans visage, que eso, que dependendo dos países a censura centrábase nunha cosa ou noutra, ¿no? Efectivamente en Inglaterra centrábase en que non podía... Sí, como era movida en España non podías mostrar sexo, ¿no? En Inglaterra non podías mostrar violencia animal, e en Alemania non podías mostrar doutores loucos, ¿no? É verdade. Bueno, eso. Por más lembranzas. Pois sí, aquí cero hámster en Reino Unido, que se cumple o tal. E logo tamén unha das casas onde transcurre a acción, supoño que a casa do protagonista e a súa muller, era a casa onde se hospedaba a equipa de rodaxe, o sea que, bueno, super cómodo. Tomamos o café, veña, vamos rodar. E logo un traballador dunha tenda, porque aí participou moita xente, non? En moitas escenas do filme, xente do povo. Pois rodaron unha escena no que saía este señor e tal, ele ficou super orgulloso e tal, e foi a estrea coa súa familia sen ter coñecemento de que a súa parte fora mutilada da montaxe final, non? Entón quedou completamente triste, humillado ali o pobre. Isto, bueno, a ver, cousas que pasan, non? Tampouco... Pero bueno, hai unha anécdota aí con Kubrick moi boa. O da música de 2001. Non sei se o comentéis algunha vez. Recordo como comentaras, pero non no programa. Pois 2001 ia ter unha música feita directamente para o filme, non? E finalmente quedou con temas clásicos, non? Claro, o que compuso a música non foi avisado por Kubrick, foi a estrea de 2001 coa súa familia, e claro, cando comezou a sonar a música foi como ganas de matar a ese señor. Sí, tamén comentáramos, creo que incluso aquí para a dobraxe de Darth Vader en Star Wars utilizaron a James Earl Jones, pero o actor que ia dentro non o sabía, el estaba interpretando como tal, e ademais deronlle un guión que non se correspondía co que quedou en realidade. Cando lle di Luke, yo soy tu padre,
non dicía eso o actor, era Obi-Wan matou o teu pai ou algo así. Claro, ¿Para qué quieres saberlo? Jajaja, sabemos. De feito era perdón. Non, que houve un documental falando sobre iso. Sí. Eu vira noutro documental do de O pobo contra George Lucas, creo que era, que dicían que, claro, cando mudaron a fulano por James Earl Jones, dicían, temos un problema con Darth Vader, non? Se supón que é o dictador, o xefazo da galaxia, sona como un escocés. Sí. E así eliminaron a David Prowse. Vaya por iso. Logo tamén tema de orzamento. Non atopei cal foi o orzamento do filme, pero bueno, sei que en Estados Unidos estreouse en 7 salas, na súa primeira fin de semana recadou $15.842, no Estado español 200.000 euros en total, pero non sei canto en relación ao orzamento tal. Bueno, pero supónse que foi bastante ben. Sí, bueno, había historia de que él nunca perdeu diñeiro cos filmes. Sí. E que, bueno, que se foi ao final o que lle permitiu ter unha carreira, non? Sí que el tamén falaba sobre para escribir Guerra e Paz só precisas 500 folios e 2 bolígrafos, pero para facer Guerra e Paz necesitas eso 400 ou 500 millóns. Claro, decía, ninguén se plantexa facer unha mala película, non? Logo entran temas presupuestarios Sí, de feito non era el que decía algo así como que non coñecía ninguén que pensase en facer un filme ruín, mas que sí que coñecía xente que pretendía facer obras de arte e que tampouco coñecía xente, non? Que dixase que ia facer obras de arte e que as fixese, non? Bueno, pois se non hai máis de Slacks. Si, teño un datiño máis. Penso que era un dos produtores do filme, que xusto estaba saindo coa filla de Dino De Laurentiis. Iso tamén fixo que tiveran máis acceso a producir o filme. De feito, ela é unha das camareiras que está cando reventa a cabeza a outro. Bueno, hai dúas camareiras ali, non sei cal é a filla de Laurentiis, pero bueno, ten un pequeno cameo. Pois, bueno, como dixemos, con posterioridade a Slacks, fará La Grieta, un pouco aproveitando a estrela de Abyss, ¿no? Cameron, ¿no? Sí. Estaba tamén a de Leviatán, que foi así unha especie de Abyss no seu momento. Esta sería como a terceira versión de Abyss, non? Ou unha delas. Sí. E nada, que tamén receberá o Goya polos efectos especiais. E depois entrar nunha fase na que sigue producindo e sigue incluso escribendo para televisión e tal, sí. Pero hai un dato aquí co tema de La Grieta, que coinciden no reparto Pocholo, Martínez Bordiú e o sarxento da chaqueta metálica. Correcto. Son dous mundos curiosos. O pai de Laura Palmer, de Twin Peaks. Que nada, será o dato. O Pocholo, sí que. Pois nada, eso. Depois entra, bueno, pues escreve para a televisión e tal, cousas, bueno, non excesivamente interesantes. E fai filmes, eu creo que xa un certo declinio, non sei se orzamentario, mas sí artístico, e con problemas máis ligados ao tema da distribución, non? Como que, bueno, xa non lle sae tan ben o sea, como o seu punto alto xa pasou, non? E entón tamén, bueno, pues fecha o estudo no que facía os efectos especiais e dedícase, sobre todo, bueno, pues participa no Festival de Cinema de a Mostra de Valencia, nunha sección que La Traca, e bueno, que é onde exhiben pues filmes de terror, filmes de tal, non? E bueno, aparte de que ten eso, non teño moito máis del, que ten unha adaptación de Lovecraft,
La maldición de Cthulhu o tal. Cthulhu, bueno, eso. Erxulu. Chutulu. Pois un pouco máis ten así destacado, ¿no? Link era tamén coordinador artístico en Brácula con Demordo. Bueno, filme... Habría que traelo un día. Sí. Para Bloody Camp esto, ¿verdad? Sí. Eso de terror. Y nada, bueno, non sei se por antes de pasar a última parte podemos destacar que escenas nos chamou máis atención do filme. Tú tiñas unha moi clara, Chuli, non? Sí, para mí a morte de Harold ali coas súas plantiñas, a súa muller ali, a explosión, eso increíble. Delirio máximo. Se aparte para currar ás veces utilizo ese tipo de guantes de tela. Agora virar sempre antes de... Sí, porque cando os quitas quedan ca forma da man, é dicir, non van para baixo, aí pode colarse calquera cousa. Pasa que non se dá conta cando mete a man. Sí, non nota algo pringoso, nota algo viscoso e tal, sí. Pois, bueno, no teu caso, Miguel? Pois, non sei, a explosión da cabeza do tipo coas enguías. Sí. Ademais, toda a previa. Sí. Que xa ves como vai comer o... Mas o diálogo, porque están en plan, bueno, facemos un brinde, ¿no? Por lo bon que está por chegar, ¿no? Ese esto, te vai reventar a cabeza. Pero xa como se chega ese momento, non? Co tema da cea previa, non? Siéntese mal. Ali tú va movéndose aí, non? Eu entendo que a señora tamén comeu, claro, porque eso é unha das historias que non se rematan. A señora alcohólica tamén comeu o alcohol mata todo. O alcohol mata todo. Sí, porque despois explican que non son as propias lesmas, senón que é un parásito que vive no riego sanguíneo da... Eso tampouco non era excesivamente necesario, podíamos ser lesmas. Pero bueno, como saia outro tipo de animal, pois explicar un pouco por atar cabos. Pois, bueno, sí, claro, que as dos mellores son esas, pero eu se teño que escoller unha, eu fico coa lesma bonita esta do que intenta morder o dedo. Que todo isto non dixemos, pero bueno, claro, tampouco temos excesivo tempo, pero claro, o filme ao final entronca con toda unha tradición de animais de ecoterror que se chama, ¿no? Humanos que alteran o entorno natural e os animais pues, se rebelan contra eles, que ven, pues, non sei, de memoria de Beers, de Alfred Hitchcock, sería como unha das primeiras, sí, non? Probablemente non sexa a primeira. Unha mensaxe ecologista clara, non? De corrupción de poder. Sí, que eso xa o entroncaría máis con Jaws, con Tiburón. Porque temos tamén o... Sí, mira, o da camisola. Todas as camisolas que traes teñen pois nada, eso que tamén tes eso, ¿no? A visión máis científica tal, a visión máis ruda, máis representada aquí polo sheriff, ¿no? Dame, non sei que, estás dicíndome que non sei cuántos, tal. E tamén eso, ¿no? A corrupción do poder, que non quere facer nada para resolver unha ameaza que non percebe, tal, ¿no? E que prima os intereses económicos, ¿no? E despois un pouco a venganza, digamos, a xustiza ou pirañas, a morte inicial, a que dá todo o filme, prácticamente en pirañas todo o tempo eso, hai alguén que cae agua e saen burbullas de sangue. E tamén, bueno, ao final da peli que estou pa todo, non sei se vale a pena. Eso é o típico, Juan Piquer Simón, ¿no? Juan Piquer Simón detectou claramente como o carácter de Estados Unidos, ¿no? Que cando van resolver cousas acaban matando máis xente da que pretenden salvar, ¿no? Sí, porque aparte tampouco lle vexo moito sentido, porque as mesmas están por aí repartidas, non teñen por que estar todas e outra cuestión que a ver, cariño, que vou facer aquí soa, non? Colle unha tixola, total, non me acabas de ver o marido cargándose lesmas con unha tixola ou vai tranquilamente camiñando as aforas do pobo, porque as lesmas non corren tanto. Quería botar unha sesta e non podo.
Bueno, logo é unha escena super cruel, que é cando está a rapaciña esta, Pam, que non está segura de ir á festa, e finalmente vai á festa, e ali o seu mozo intenta propasarse, ela dille que non, pues, 2 veces, non? Final, casi finalmente ela manda merda en plan, pues non sei, eres unha estreita ou que seña, ela lisca dali, outro amigo intenta violala, finalmente cando está fuxindo ves que cae, non? E outro está perseguindo e dis, bueno, pues agora ventilarán o outro, non? E ainda por riba palma ela, que como... Sí, cruel, cando arrastra o cadáver. De todos modos, depois hai como explosións nese campo de tal. Igual o estuprador morreu tamén, O sea, non é descartable. Provocaron un xenocidio para acabar con tal. E, bueno, non sei se queda alguna cosa máis por decir. Nada, sobre o director que quiso facer e non pudo unha adaptación do Capitán Trueno e o Guerrero Antifaz. Nos 2 casos dixo que tivera escollido a Michael Paré como actor, non sei se coñecedes, o protagonista de Streets of Fire, Experiment. Bueno, fulano que a principios dos 80 tiña todo para triunfar e acabou facendo Cómodo contra Cobra. De feito, vi un fai pouco e tiven que darlle atrás ao filme para quedarme que era él, porque ten un pequeno papeliño na de Bon Tomahawk. Sí, cando están discutindo ali no bar que van facer, pois nada, ten ali frase media e pouco máis. E nada, aquí a miña homenaxe ao gran Michael Paré. Correcto. Pois nada, se vos parece pasamos ao último momento musical e comentamos, non sei chamarlle recomendacións, últimamente falamos de filmes que non nos gusta. Comentarios, vamos mudar o nome e así xa non nos pillamos os dedos. O que vimos ou non. Pois eso, podemos así. Vale. Naviemos a Deportivo La Coruña, naviemos a Deportivo La Coruña. Deportivo La Coruña, naviemos a Deportivo La Coruña.
Naviemos a Deportivo La Coruña, Naviemos a Deportivo La Coruña, Naviemos a Deportivo La Coruña, La Coruña, la la la, Coruña, la la la, Coruña, la la la, Coruña. Hey! Nosotros, los de Cachicheva 9 Zagreb, somos fanáticos del Depor desde que le ganó al Arsenal en Londres. Maravillados por la belleza de su juego, el Depor se convirtió en nuestro club favorito. Saludamos a la gente de La Coruña, en toda Galicia, con estas palabras. ¡Devuélvanos el 2000! ¡Y cholo bonito! ¡Los amamos, turcos! Bon, entramos entón na última parte do programa. Como sabedes, bueno, chábamos a recomendacións, vamos a mudar a comentarios. Que filmes tes que comentar? Pois eu, para terminar co meu ciclo personal de Jaume Balagueró, vin Darkness. Bueno, teño que dicir que tampouco encantoume. Sai unha adolescente Anna Paquin, non sei como se pronuncia. Eu creo que pecan moito de pouca originalidade este tipo, e tamén cuns finais un pouco que A mí non vou revelar aí spoilers, pero a mí o final de Darkness, se o lembro ben, joder, pareceume incluso original aí, un pouco común. Pero vamos, igual teño que revisitar aí. É que eu creo que é un pouco rebuscado demais, quizáis como que, sen máis, bueno, tampouco que sexa unha recomendación porque non encantoume, pero queda aí. E vin outra chamada Mom and Dad, que é unha comedia moi liviana, unha comedia terror, en la que, bueno, o maior atractivo é que sae Nicolas Cage en horas baixísimas. O sea, pero en cual momento da súa carreira exactamente? Pois, a ver, esta peli é de fai bastante pouco. É actual, non? Sí. Bueno, dirixida por Brian Taylor. Vai sobre un virus que afecta aos pais e nais que queren matar os seus fillos. Pero vin esa. Mom and Dad. Claro, sí. Eu ri moitísimo, ten as súas partes bastante gores. Sí, es Eu, para ver esa tamén, unha tarde así divertida, Nicolas Cage sae a ver que fai que non sei, é xa como un atractivo ver a este tipo a fundirse na súa propia merda despois de ser
Eu recoñezo que fui moi seguidor de Nicolas Cage na súa carreira de acción, sobre todo cara a cara, con Air, sobre todo A Roca, que para min é unha obra mestra de acción. Bueno, tamén tivo un Oscar para mellor interpretación en Living Las Vegas. E, bueno, Foise desviando claro, por do bo camiño. Parece ser que agora acepta calquer papel porque ten moitas débedas despois de comprar un cráneo de dinosaurio que tivo que devolver o goberno mongol. De todos modos, cousas desas non lle vai excesivamente mal, Ao final acabou aparecendo en Mandy, que é filme de culto, non sei por qué, e en esta Color Out of Space, que bueno, que a ver, que traballo non lle falta. Bueno, tivo que vender un dos dous castelos que tiña para Europa e cosas así. Que coleccionaba tamén castelos, coches. eu sinto moita pena esa xente, ter que desfacerte do teu castelo de ferias, en fin, divertidas, sen máis. Pois fican anotadas e así as referenciaremos ao final da exposición do programa, non? No teu caso, Churi? Eu vou recomendar un filme de 2013, se chama The Congress, que é un filme, eu non vi un filme parecido a este nunca, verdade, que é super curioso ou experimental. O caso é que vai de que a actriz Robin Wright fai dela mesma, acepta ser digitalizada completamente, firma un contrato por 20 anos, no que poderán facer coa súa imaxe, seguir facendo filmes, mantela xoven e tal, mantela nova. Entón, claro, cando pasan eses 20 anos, ela volve á industria. Como cambiou a industria sen ela, non? O filme mestura moi ben a imaxe real con animación, de verdade, super recomendado. O director é Ari Folman, que ten a outra de Vals con Basir, que eu esa non a vin, pero... Está moito ben ese filme. E nada, esta se basa libremente nun relato de Stanislaw Lem, que o Congreso de Futuroloxía, bueno, unha adaptación libre, non? Nada, e logo outro filme que quería recomendar, que estivo moi ben, Knives Out, que é pasado, non? Sí. Que de Rian Johnson, director Star Wars episodio 8, se non lembro mal, moi bo. Eu penso que é malísimo, pero ese é outro debate. E nada, bueno, está Daniel Craig, Ana de Armas, Chris Evans, Jamie Lee Curtis, Toni Collette. Digamos que morre un afamado novelista, non? Despois da súa festa de 85 cumpleanos, chega un investigador ali, un detective coa policía para saber quen foi o asasino, non? Peliculón, a fotografía desa peli é espectacular, está moi ben. Bueno, e todo, tanto o elenco como a historia está moi ben. Eu non a vin ainda, se boto un ollo. Pois nada, logo onte vin tamén pola noite un filme de Catherine Bigelow que se chama Detroit, que vai sobre as revoltas de Detroit dos anos 60, bueno, a policía intentando controlar as revoltas dos negros e tal. Nada, bueno, pareceume que estaba super actual co tema do Floyd. Bueno, é un filme longo, son 2 horas e 20 e pico de angustia absoluta, vamos. Non contaba con ir ver un filme de terror, pareceume un auténtico filme de terror. Dous dos protagonistas son os de Midsommar, o mozo da protagonista, Leoncio e outro, non? O que vai detrás da sueca. Vale. O espantallo, non? Correcto, pois... filmón. Pois fican anotados. Eu, bueno, vin nestas semanas apenas puiden ver 2 filmes. Un ni sequera vou falar demasiado porque fiquei dormido, que é Girls with Balls,
que non o penso comentar. É un filme de unha equipa de voleibol que acaba sendo asediada, equipa de voleibol femenino, ¿no? Que acaba sendo asediada por uns white trash e tal, un filme belga, ¿vale? E, bueno, o sea, non sei, unha tomadura de pelo que non merece máis comentario. Mas sí que vin, o outro sí que vou recomendar porque é un clásico que non mira e que me sorprendeu, bueno, ao final é clásico por algo, non? El Cebo de Ladislao Bacta. Bueno, un filme do ano 1958, unha coproducción suiza xermánica española, baseada nunha novela de Friedrich Dürrenmatt, famoso escritor probablemente suizo, non sei. Digamos a historia é na Suiza e narra, pues, digamos, aparece unha nena morta nunha floresta e tal, e acúsase a un vendedor ambulante, bueno, pues, acúsase fundamentalmente o povo quere matalo e tal, porque pensa que é ele e non sei quantos, non? Mas temos aí o señor inspector da policía que así con bon criterio non pensa que non é, non está nada convencido, non? Entón, bueno, pues, digamos que hai un xiro argumental no cual o acusado acaba suicidándose e entón a policía dá como pues o caso acabou, non? Mas este di non, o asesino segue solto, hai que ir por él e tal, ¿no? E entón, pues, o tipo, digamos, a narración sigue a pesquisa deste señor, pesquisa extraoficial, porque a policía non lle dá amparo, non quere saber nada do asunto e tal. E entón dáse conta de que, bueno, de que houve varios asesinatos, ¿no? De cativas, ¿no? E que todos, bueno, pues son ao longo dunha estrada en Suiza. E entón deduz que o tipo é dun cantón dali, os Grisones ou así. E entón o tipo vai decidido ali a prepararlle unha armadilla ao verdadeiro asesino, e moito ben. Sí? Sí. É dicir, por veces o filme é un pouco naif, un pouco inocente, ¿no? Porque isto, bueno, sí, podría ser, o sea, non sei. Hai cousas que son así un pouco que, bueno, se tes fe no filme pasas por alto e se acabou, ¿no? Pero en realidad a fotografía é preciosa, está moi ben rodado, os actores están... É actual o filme? Non, é de 1958. Non me quedei, vale. 58. Sí, non, é antigo, nada, o sea, que non vos cegue o tema de que sexa unha coproducción española, porque é un filme, bueno, para a época ten certo atrevimento, ¿no? Porque o que te suxiren dunha maneira moi laxa é un tema de abusos a menores, ¿no? Pero nunca se menciona eso, sino que, bueno, dan a entender que pode ser, que podría ser eso. E non sei, pareceume, bueno, que tiña moita, bueno, un bon filme. A verdade que esta sí que sería unha recomendación, porque, bueno, tivo un remake con Jack Nicholson, sí, un remake de hai uns 15 anos, ¿no? ¿Cuánto foi? 2001. A de Sean Penn. Sí, sí, The Pledge. Sí, de feito, penso que os comentei algún deste filme fai pouco. Está ben, Bueno, non vou dicir que este mal, pero prefiro o original, Eu lembro outro que, hostia, era angustioso, un final tamén super... Sí, aquí o final distinto. Sí, distinto do original tamén, Sí. O original non ten o mesmo final. Eu fico co original. Bueno, non é... Tampouco sabía que outro era un refrit. Este é un remake do anterior. Sí, creo que sí. De feito está baseado bueno, non sei se podría considerar un remake ou que está baseado na mesma adaptación, ¿no? Sí. Pero, bueno, sí que entendo que son un pouco diferentes,
Bueno, xa para comezar a localización na Suiza, outro en Estados Unidos e ten outro enfoque. Pero bueno, eso, fica aí El Cebo, Ladislao Bagda, 1958, fica anotado. E chegamos ao fin deste programa 25, e entón temos que a quen foste tú, pois lle toca a Miguel. Entón que Pois... lesmas asesinas outra vez? Ou... Non, pero non imos deixar os 80. Porque en 1988 un tal John Carpenter fixo They Live, Sobreviven. Creo que pode ser interesante comentala. Hostia, vale. Mira, a máis nunca faláramos de John Carpenter, pues, claro que quizá sí, igual hai que falar xa, non? Sí, pues mira, contentísimo, claro, que guai. Pois eso, corremos nos 80, entón. Sí. Vamos, non sei, a seguinte que son eu ou... Sí. Pois nada, voy a buscar outra dos 80. Será por pelis. Sí. Pois nada, correde para ver They Live de John Carpenter, e así xa, pois, cando fagamos spoilers, pois non vos enfadaredes. Temos Twitter, Instagram e Facebook, onde podes facer os comentarios, bueno, pues eso, comentando o filme ou calquer cosa sobre o programa. Agradecer ao Gómez Galloso o que nos trae do local e tal para a grabación. Recordar que esta sexta-feira non, pero a seguinte seguimos co ciclo de cinema de terror socialista, neste caso con un filme chinés, Inside the Girls. E máis nada, até o capítulo 26. Pois nada, unha aperta. Veña outra. Vámonos. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.